Fai uns días, un golfiño e un buzo mariscador de navallas fixéronse amigos en Noia. Galicia é un lugar gris onde todo pode pasar. Eiquí cultivamos mexilos. O viño facémolo nas paredes e temos máis vacas que habitantes. Sinistro total cantaba miña terra galega, onde o ceo sempre gris. Miña terra galega, é duro estar lonxe de ti. Chi, é duro, porque gústanos imaxinarnos aquí, neste recuncho salvaxe. Por iso inventamos a nostalxia melancólica e lle puxemos nome. E morriña volveuse nome e verbo, e pasou a pertencer ao mundo enteiro. E bo é a vez malo. Aquí é todo... ben, depende. Quizáis por iso respondamos con outra pregunta. Ou que non sexamos feos, senón riquiños. Como unha maneira de ver o vaso medio cheo. Aínda tendo a costa máis fónebre do mundo, sempre haberá algún que pense. Ese fai sol. Quédate con este detalle. Para un galego, o verán é o seu día favorito do ano. Pero se fai demasiado, xa botamos en falla que nos caigan algunhas gotas do ceo. E que non falte sair da casa cunha chaqueta, por se refresca. Aínda que fora teñamos 40 graus á sombra. Galicia é como o chamar de mil formas a auga, é unha soa a luz. E aquí o tempo é un estado mental. Coa luz bañámonos, nos refregamos a faciana con ela, chapuzamos e mergullámonos nela. A auga observamos como se mira un cadro, alemos como se engule unha novela. E esta móstranos que como as olas, de cada 7 golpes vos, un é o que che rompe os esquemas. Choramos cos montes queimados de Oliver Lache, e os luns ao sol deixáronos os puños tensos de tanto apertar. Soubemos da diáspora suiza con Isabel Blanco, e coñecemos a dor de San Pedro a través desa mirada amarga e perdida que poñía Mabel Rivera. Saímos con capazos a limpar o mar de chapapote porque era unha desas cousas que pagaba a pena salvar. Por iso nada é o que parece. Temos festas onde se come, e exaltacións de comida onde se fai unha festa. Fixéronse grandes inventos dende un garaxe, e aquí os garaxes son restaurantes de comida caseira. Gústanos as papatorias pantagruélicas con nenos rebulindo arredor, con pan de sede tan denso e brando que absorbe a luz. Somos a neveira do mundo. Centolas, pementos que pican ou non, patacas con apelido e tenreiros con pelaso. Hai tantos produtos bos como festas gastronómicas. En Galicia, un pode comer e cear en cada festa nun pobo distinto durante todo o ano e sen repetir. E sempre quedará unha boa que non contenta co resultado preguntarache se queres que che faga un ovo con patacas en riba. Unha inglesa chamou no país de soños e naufraxios e que as mulleres galegas eran como amazonas. Como Rosalía de Castro que lle cantaba os sentimentos e Emilia Pardo Bazán que xa cría nela mesma antes que ninguén. E Concepción Arenal que se disfrazou de home para estudiar. Agora temos a unha galega na Xencia Magnum e outra gañando un Eisner. O Gran Canón ten un irmão pequeno no río Sil. Dende o alto as mulleres despedían aos seus maridos cando ían traballar, deixándose levar pola corrente do río. E hai un bosque na fronteira sur, no que durante moitos anos as parellas escollían o seu propio destino, porque era terreo que non pertencía a ninguén. A tardiña despedímonos no fin do mundo dende o alto dunha pedra, ao carón dun faro, onde acaba unha peregrinación que te leva a unha catedral que bota 8 séculos véndote chegar esgotado e con lastras nos pés, sorrindo porque décheste conta de que o camiño non fixo máis que comezar.